marcada pola vida que levou. Pasou moitos duros traballos, tuvo 5 fillos, os que perdeu 2 en durísimas circunstancias. Anduvo de caseira, polo menos en 2 casas. O seu marido traballaba sempre fora, polo que ela tiña que traballar na casa e máis fora dela, e cuidar dos seus fillos. Pasou moitos traballos, hasta que logo máis adiante, ela e o seu marido tiveron que emigrar e supuxo máis dolor, deixando aos seus fillos. Fixeron para darlles unha vida mellor, pero certo foi que na emigración pasou moito máis mal. Unha muller que non aparecerá en ningún libro de historia, pero que forma parte da miña. Esa muller que encheu de xogos e lendas as páxinas da miña nenea. Esa muller que admiro, por ser capaz de abrirse paso ante as adversidades, que logrou darse a si mesma a oportunidade de ser autosuficiente. Esa muller que na súa cara casi sempre pintou un sorriso, a pesar de moitas veces estar chorando por dentro. Foi do pagar a seguridade social para hoxe contar con unha pensión e estudiar a súa filla máis nova lá en Ourense. Pero non todo había ser traballar, que Josefina sempre tuvo tempo para xogar coas súas fillas, cos seus netos e agora cos seus bisnetos. Sí, esa muller espléndida e generosa, pero hai que dicilo tamén, un xenio do demo cando se enfada, é a miña mamá. Querida curmá, lembra-me eu daqueles tempos, cando as dúas éramos unhas catilinas. E aínda que eu era un pouco maior que a ti, entendíamonos ben. E gostábamos moito dos momentos que pasábamos xuntos. Na miña casa, na túa, polas vacacións, nas festas na casa dos avós. Ás veces parecías unha cosita, unha nena pequena, mimada e ata pesaliña, pero eu queríate igual. Non te imaginaba de outra maneira, e así foi pasando o tempo. Fai 5 anos, cando naceu a túa filla, deime conta das moitas virtudes que adornaban a nena que era, da maravillosa persoa que te fuche facendo, e a naina que te convertiche. Unha nai, así, con mayúsculas. Unha muller entregada, adicada, sensata, moi curranta, na casa e fora dela. Increíble. Despois de 75 anos, teño nas enrugas milleiros de sorrisos, nas mans entallecidas a loumiños, nos pés a terra sin esquecemento, nos ollos un fogar con latexos e no corazón toda unha vida que vagoa moitas veces ca luz das estrelas. Nací nunha pequena aldea galega, nunha familia moi humilde e pobre, como moitas. Éramos 7 irmáns, que xunto con pai e nai vivíamos nunha pequena casa, onde o calor da lareira nos bicaba co arome do pan de centeo, e algunhas veces as papas de millo. Facíamos ir por xesgos de palla, cunha sorrisa, porque chegaba a noitiña, estábamos xuntos. A miña nai, con 8 anos, que tiña a miña irmá, fixo que fose cunha familia para Lugo. E despois eu, con 11, tamén fun pa cidade, porque daquela sei que era unha forma de vivir mellor. Cando tiña 16 anos, viñeron a buscarme. Miña nai enfermara. Cando cheguei, as súas manciñas, das miñas, xa frías, dixéronme: nena, cuida dos nenos. Cerrou os olliños e xa non viu os días, nin o dor que acudía á miña cara. Con 2 días partiu ao ceo, levando unha parte de min, e deixando os fillos orfos e cun marido que non voltou a ser o mesmo. Tempos difíciles, duros, tristes, pero con unha luz que sempre, non sei de onde, as mulleres fan que lle sala do corazón. E con esa luz puiden cuidar ao meu pai, aos meus irmáns, que se fixeron adultos, e o destino fixo que tomaran camiños diferentes. A mestra Carmucha eu nunca cheguei a coñecela, pero o meu tío Manuel contou unha historia desa muller, e co tempo decateime de que o relato da súa vida había de influir moito na miña. Nunha ocasión, Manuel, o meu tío, que tamén era mestre, ensinou uns documentos que guardaba nun caixón.
Estes documentos supoñían unha especie de guía de usos e costumes para as mulleres mestras da época. Unha relación de consejos de educación de escuela, polos que as mulleres mestras, como Carmucha, non podían facer unha serie de cousas. Non podían casarse, non podían andar acompañadas de homes, non podían andar nin cerca dos bares, nin por xardíns onde houbera xente. Non podían fumar, nin beber alcohol, viaxar excepto con seu pai ou seu irmán. Non podían tinguir o cabelo, nin maquillarse. E non podían vestir roupas curtas. Isto todo en canto á súa vida personal e en canto ás súas obligacións no referente á escola. Estas mulleres mestras tiñan que manter a auga limpa e a aula, barrer, pasar a fregona 2 veces a semana con auga quente. E 1 hora antes de que chegaran os nenos, tiñan que encender o lume para que estuvera a aula quente. Ademais de todo isto, Carmucha axudaba nas labores de labranza, na súa casa. O meu tío Manuel di que a lembra moi ben, que era unha moza ben feita e moi alegre, e que nunca chegou a casar. Tamén me contou que un día, diante da porta da casa de Carmucha, alguén deixou un bebé envolto, e que Carmucha quedou co neno, e criouno como un fillo. E ese neno chamoulle Elías, e hoxe en día viven ali.